Punto sexto, proposta para denominación de praza con nome Natalia Jiménez de Cosío. Portavoz socialista. Moitas gracias, señor alcalde. Traes este pleno a proposta acadada na Comisión de Nomenclator celebrada o día 28 de setembro de 2016 de denominar a praza que está situada entre o edificio de vivendas onde antigamente estaba o restaurante Muiño Roxo e o lavadoiro das Cascas como Praza Natalia Jiménez de Cosío e como ornamento poñer un muiño en lembranza ao Muiño Roxo. A proposta do Partido Popular, este pleno acordou dar nome a esa praza e na devandita sesión ordinaria da Comisión de Nomenclator decidiuse, seguindo a orde de acordos tomados por este pleno, empezando por aquel máis antigo no tempo, darlle o nome de Natalia Jiménez de Cosío. Por acordo plenario de febreiro de 2009 acordouse porlle o nome dunha rúa a esta pintora. Así mesmo, é dado o arraigo que o nome Muiño Roxo ten onde está situada esa praza e que esta é coñecida de tempo por este nome, acordouse en lembranza poñer unha figura que represente un muiño na mesma. E por todo isto propomos ao Pleno a aprobación da proposta acordada na Comisión de Nomenclator e facultar ao alcalde ou concelleiro en que delega a execución de dita proposta. Nada máis. Portavoz de Betanzos en Común. Entendo que a personalidade a que se lle dedica é merecedora e todo o que sean muiños con estar de acordo. Nada máis. Portavoz nacionalista. Outro telegrama, a favor. Portavoz de Betanzos Novo. Ben, plenos atrás nunha comisión, nunha moción do Partido Popular, se aprobou, que Betanzos Novo apoiou, para poñerlle un nome a este espacio público. Nós fomos a comisión, ali se nos informou de acordos que había para poñer nomes a espacios públicos. Betanzos Novo non estaba na corporación, aí non había nomes pendentes de 2009, non tenemos ningún problema que se cumpre ese acordo de 2009 de poñerlle este nome a ese espazo público e nada máis. Tamén se nos informou na comisión do proceso que hai para poñer nomes aos espazos públicos, as rúas, e que tampouco se está a seguir moi ben este proceso. Pero nada máis, votaremos a favor. Portavoz popular. Nosotros, aparte de votar evidentemente favorable a esta proposta, agradecer pois a xilidade con respecto ao nomeamento desta plaza e o detalle que se fai en mención, en honor un pouco o que era ese restaurante Muiño Roxo, que fai aparte, creo que eran 50 anos os que iba a facer desde a súa existencia, e que habíamos solicitado algún tipo de detalle de rendición de honores hacia este local hostelero. Ben, entendo que está aprobado por unanimidade. Seguindo un pouco o que comentaba o portavoz do Betanzos Novo, pois efectivamente invito a presidenta e aos distintos membros desta comisión a seguir os traballos, seguir buscando plazas locales, que eu creo que temos locales tamén, e ao mellor non se amoldan exactamente as demandas que necesitamos, pero creo que efectivamente hai un retraso neste tema que creo que podemos avanzar. E se entende aprobado por unanimidade, señor secretario. Punto siguiente.